Unha galega e un madrileño habitan unha fermosa morada nunha das vilas máis demandadas de Galicia. Estamos a falar de Sanxenxo, e a casa ten nada menos que 350 metros cadrados. Pero non todo é cuestión de tamaño. Aquí o que destaca é o confort e ese tan desexado balance entre vanguarda e tradición. Pero como se consegue iso? Imos o preguntar ao arquitecto Adrián Martín. Hola. Hola. Boas, Adrián, como Bos días. estás? Bueno, moi ben. Por aquí un día inmellorable. A verdade que sí que nos vas a ensinar hoxe. Sí, pues vos vou ensinar esta casa, na que, bueno, estuvimos traballando bastantes anos como arquitectos neste maravilloso lugar, aquí en Sanxenxo. Así que vinde conmigo. Veña, imos alá. Pleased to meet you. Hope you guessed my name. Bueno, como vedes, aquí este emparrado é un elemento fundamental no deseño do acceso á vivenda, non? Porque nos está a configurar un espazo de recepción que, aínda que é un espazo exterior, previo ao acceso á vivenda, aparte de darnos pois esta maravillosa sombra aquí baixo a glicinia. Porque a porta de entrada é ali. Claro, sí, este é o acceso, non? Bueno, podemos dicir institucional, non? Da vivenda, o acceso para as visitas. Aquí me gustaría ensinarvos unha pequena sorpresa neste lenzo de pedra, non? Pois cando veñen os amigos e demais e tal, todos quedan pampos porque de repente paran aquí e din, ostras, que é isto? Un cadro aquí pendurado na parede cunhas vistas das Illas Cíes, pero non é un cadro. É a natureza, é a realidade do sitio no que estamos. Dixeches que aquela é a entrada institucional, a oficial, máis cal é a cotiá. Bueno, pois entrada a cotiá, esta que temos aquí á miña esquerda, que é esta maravillosa porta, non? Que nos está aí en marcar o fondo a entrada ás Illas Cíes. Digamos que nós, que xa, máis que arquitectos, nos convertemos en amigos dos propietarios desta vivenda, pois cando entramos, evidentemente, accedemos por aquí. Así que vinde e vos la ensino. Veña, que tamén somos amigos. When after all, it was you and me. Let me please. Espectacular terraza, espectaculares vistas. A ver, dende logo, este é un dos espazos exteriores, vamos, privilexiados desta vivenda, non? Por un lado dispoñemos dunha gran superficie de terraza aberta ao Atlántico e por outro lado temos este porche cuberto que nos fai de transición coa cociña, que se queredes vos la ensino agora de seguido. Encántanos as cociñas. Veña, imos vela esta logo. Ampla cociña branca e con toques de madeira. Sí, a ver, a verdade é que, como vedes, o deseño da cociña, as cores, a linguaxe estética, non pode ser disonante co resto da vivenda. Entón, realmente, se foi a tonalidades moi neutras, como o branco, non? No silestone, no lacado dos mobles, mas hai pequenos detalles, como son esta mesa máis baixa, non? A continuación da illa da cociña, que está resolta con madeira, como tantos outros elementos desta vivenda, non? Un pouco buscando pois ese contrapunto, non? A tanto minimalismo, non? Por así dicir. Como resolveche o almacenaxe da cociña? A ver, a distribución da cociña, como vedes, é moi limpa, é moi clara. O sea, por un lado temos todo este fondo no que recorremos a mobles altos, no que todo é almacenamento. Aquí, como vedes, pois o frigorífico integrado, moitos despenseiros, vale? Entón, isto nos configura aquí un pano que só está roto pois pola presenza desta fiestra vinculada ao fregadeiro e, por outro lado, un espazo enorme de isla, espazo de traballo de cociña que ten a súa continuidade pois con esta mesa ao final para comer todos os días. E cando cociñas ves as cíes. Efectivamente, que aquí realmente non... A vista non descansa, non? Tes o monte, tes a veciñanza, tes as illas, o sea, tes o mar. Cara onde imos agora? Bueno, agora imos cara ao salón, pero bueno, antes gustaríame ensinar este detalle, non? Desta porta escamoteable, unha porta que se oculta completamente no tabique, que nos permite pechar a cociña. Nos permite pechala pois, para evitar que os fumes, cando cociñas con intensidade, non? Pois que vayan para o salón. Sen embargo, puxemos unha porta vidriada para non perder esa relación visual ao longo de toda a zona de día. Your way. Un salón grande, unha mesa xigantesca. Sí, a ver, está como o resto do mobiliario desta vivenda, non? Que estamos a visitar, é obra dun carpinteiro dos de antes, dun carpinteiro fantástico de Cambados, Fernando Corbelle, non? Que, como vedes, pois aquí fixe un traballo excepcional con este banco, coa mesa, bueno, co resto do mobiliario, non? Da propia vivenda. Ferro, mobles grandes, cheminea, lámpadas... Aquí vedes, bueno, pois o salón
que se desenrola nesta doble da altura, non? Na que podemos ver o teito tamén coas vigas de madeira. E o fuste da cheminea, que está resolto coa mesma pedra que as fachadas da vivenda e que ascende, non? Por este espazo. E logo, o ladrillo á vista dentro, non quixechedes meter estas chemineas a mellor máis modernas, negras, de metal? Non, porque realmente aquí o que se pretendía era facer un fogar de leña dos de verdade, non? Para sentarse confortablemente xusto lume. Interpoñer barreiras artificiais é algo que intentamos escapar delo cando plantexamos unha cheminea. Non ten que ser sinxelo iluminar este espazo tan alto? En este caso, o que fixemos foi plantexar unha gran lámpara aquí pendurada, o que fai é poñer en valor precisamente a enorme altura libre que ten este salón que estamos. Aquí, por un lado, atopamos unha escaleira que é de castiñeiro, o sea, con detalles de carpintería, propios da carpintería tradicional de Ribeira, pero a vez está conxugado con unha barandilla, ¿no?, de acero inoxidable para configurar esta especie como de arpa, ¿no? Imos para arriba. Imos para arriba. Bueno, pois atopámonos aquí nunha pasarela onde desembocan as escaleiras e que realmente o que fai é separar a zona de noite dos fillos, que neste caso son maiores e queren ter a súa independencia, da suite principal dos pais, que se atopa a miña dereita. Vemos un resumo realmente dos materiais que empregamos, non, desta vivenda. Por un lado, a pedra é o mesmo granito que se empregou nas obras de rehabilitación da Catedral de Santiago e tamén que se está a empregar na Sagrada Familia. En serio? É unha pequena sorpresa, non, que agoche esta arquitectura doméstica. E como dicíades, pois aquí temos outros dos elementos fundamentais da vivenda. Por un lado, as vigas de madeira, non, porque resolven a cubrición da planta, do tellado, non, deste tellado, mas despois todo isto mesturado pois con outros materiais máis contemporáneos, como poden ser estas barandillas de vidros en perfilería e máis o acero inoxidable da baranda da escaleira. Moi ben, o tradicional pode convivir co moderno perfectamente. Perfectamente, como vedes nesta vivenda. Bueno, aquí na entrada do dormitorio principal temos o cuarto de baño, que é propio desta habitación, e despois, como vedes, é unha habitación que ten unha configuración moi especial. Por un lado, en lugar de vestidor, o que fixemos foi deseñar este enorme armario de máis de 9 metros de longo e o que fixemos foi algo que non é tan ortodoxo, que é separar dunha parede a cama para situala no espacio central do dormitorio. E por que fixemos isto? Porque, claro, esta cama o que nos permite é enfocarnos completamente ao mar, non? Como sucede no resto da vivenda. A ver, aquí estamos nun dormitorio e sempre se busca unha iluminación máis recollida, máis íntima, por eso non hai lámparas penduradas aquí do teito. A luz está nos sitios onde precisamos, non? Pois nas mesiñas de noite ou, por exemplo, cando queremos acceder a un dos armarios, non? Todos os armarios teñen unha iluminación que se acende soa cando abrimos as portas. Moi ben, é moi sostible. Que pasada de vistas. Sí, a ver, aquí temos esta terraza con unha pequena zona de lecer, non? Como vedes, pois fixemos un aleiro para que lle dé a sombra, non? Estar máis a gusto. E despois, esta terraza, que, bueno, eu chamo terraza proa, non? Porque, ao final, posta aquí unha terraza triangular apuntada, como vedes, e, pois, eso, aberto, pois, a ría de Pontevedra, as Illas Cíes, a Cangas, as praias. Todo o que a implantación da casa está configurada mediante terrazas, como vedes, non? E unha destas terrazas, pois, é unha piscina infinda, non? Unha piscina desbordante que cando te das un baño perdes esa percepción de límites, non? Dentro da auga, porque ao final te dá unha continuidade coa propia auga do mar. Baixade para ver o xardín. É que estamos aquí tamén. Pero vin de ver o xardín, non? Veña, imos. Aquí temos un plano espectacular da casa. Sí, a ver, aquí a miñas costas, como vedes, bueno, temos detrás este magnífico porche, non? Que pola planta primeira é terraza. E tamén aquí estades a ver como nesta parcela de complicada orografía, pendente e tal, pois o xardín é fundamental a hora de irse resolvendo mediante diferentes espacios aterrazados, non? Terrazas que, como vedes, se axardinan, non? Para acompañar a vivenda. E esta escaleira integrada na que estás tan cómodamente sentado? Sí, porque, como vedes, para non servir só como espazo pois, de circulación, de transición, é máis, como estou agora, pois, un espacio para estar, non? Para sentarse, para conversar. Aquí, en Padriñán, o lugar onde naceu o viño Albariño. De aquí estamos rodeados
todo de viñas do mellor albariño das nosas Rías Baixas. Pois moitísimas grazas, Adrián, encantounos esta casa, ímonos tomar un albariño a túa saúde. A vosa, a vosa. Moitas grazas, chao. Blood in her eyes for you. She's got blood.